Hai varias semanas que concluían as obras do pabillón de Bergondo en Noia. O Concello traballa agora nas actuacións complementarias para poder proceder á súa inauguración. Nestes últimos días completáronse unha serie de actuacións de pavimentación no entorno do mesmo, de conexión dos colectores de pluviais, abastecemento de auga e de saneamento para esa instalación. Estánse levando a cabo as actuacións de limpeza do mesmo a posta a punto para poñelo a disposición dos usuarios do colexio. Inicialmente vaise a comenzar utilizando por parte dos propios alumnos do Colexio Felipe de Castro e posteriormente pois iráse abrindo o seu uso a distintas entidades deportivas e demais. As distintas actuacións que conforman ese investimento pois supoñen máis de en torno a 600.000 euros, dos cuales unha parte foron financiados por a parte da Consellería de Cultura e Educación, outra parte foron financiados con cargo á Secretaría Xeral para o Deporte e unha parte importante, lóxicamente, financiado tamén por o propio Concello. Próximamente executarase tamén un almacén para os equipamentos deportivos e unha grada desmontable que permitirá acoller diversas actividades deportivas como pádel ou bádminton. Nese pabillón está previsto executar próximamente a construción de un almacén que dé cabida a determinado equipamento, determinado mobiliario necesario para desenvolver a actividade normal. Ese pabillón está, digamos, dotado con unha grada desmontable, con aforo para aproximadamente 200 persoas, unha grada metálica con cos asentos de plástico que se irá vendo complementado tanto a nivel, ten xa colocadas as porterías, as canastas de baloncesto, pero se irá completando e donde ademais está previsto realizar determinadas actividades de pádel, de tenis, organizar tamén bádminton. Deste modo, o novo pabillón suporá un complemento aos dous polideportivos con que xa conta o municipio, permitindo así ampliar a oferta deportiva.